Ester, axuda, axuda! Ai, digo chiño, Ai. que susto, que foi? Ai, que desastre, que barbarie, que malura, que tragedia, que bicicleta! Como que bicicleta, digo chiño? Ai, é que se me acabaron con sinónimos. Que raro que se che acaben a ti os sinónimos. Xa, é verdade. A ver, que foi? Por que tanto drama? Pois que teño unha festa de disfraces e aínda non preparei nada. Ai, pero non pasa nada. Arranxamos algo. A ver, cando é? Dentro dunha semana? Dentro dunha hora. Como que dentro dunha hora? Pero Sí. como non che acordou antes? Pois é que anotei mal na xenda. Ai, que fago agora? Se vou sen disfrace, vou facelo ridículo. E se non vou, quedarei na casa triste, abatido e desolado. Ai, non, digo chiño, mira, tranquilo, non te preocupes, non pasa nada. Teño moitas ideas para facer disfraces con cousas que temos na casa. Verás, Ai, que ben, viva, é a mellor, Ester. Ai. empezamos co disfrace de vampiro. O máis característico son os cairos ou caninos afiados. Para facelos, collemos un garfo de plástico que teñamos pola casa. Lembra que o plástico é duro e pode acabar cortándonos, así que o mellor é que sempre estea un adulto ao noso lado. Cortamos o mango ao garfo e extraemos con cuidado as dúas pugas do interior. Logo recortamos e limamos ben para que non queden picos. En seguridade podemos cubrir os bordos cun pouco de cinta. Xa tes os teus dentes de vampiro, podes completalo cunha vestimenta escura e cunha capa. Imos co máis misterioso, o disfrace de fantasma. Primeiro, hai que conseguir unha saba branca, ou no teu caso, como máis pequeniño, pois un coxín. Unha vez que a temos, botámola por riba de xeito que nos cubra o máximo posible e sinalamos os puntos onde temos os ollos. Sacámola e recortamos os ollos. E xa estaría. Podes facelo máis divertido engadíndolle sombreiros, lentes, un bigote ou o que atopes. Este é o máis fácil e o que máis leas pode traerche. O disfrace de momia. Para este só precisas papel hixiénico e moita paciencia. Tes que enrolarte co papel como se foses... Pois iso, unha momia. O disfrace de rei ou príncipe tamén é moi fácil de facer. O básico é a coroa, claro. Nun folio, cartón ou cartolina, debuxamos a nosa coroa estirada. Se podes, mide antes o tamaño que necesitas para a túa cabeza. Logo coloreamos. E por último recortamos. Agora só tes que axustalo ao tamaño da túa cabeza e listo. Para facelo máis completo, recorta unha espada e un escudo de cartón. Que digo, chiño, xa escolliches? Sí! Son un vampirasma! Pero, que faz? Que iso que é? Son un vampirasma, unha mestura entre momia, vampiro e fantasma. Ah, pero falta un, é a coroa? A coroa para ti, raíña. Madre. Bum! Ba! Ya!